Vamos a escoitar opinións e vamos xirando por cada ciudad para saber como podemos aquilatar un programa electoral que vai ser o noso ideario, o noso programa para as próximas eleccións municipales. Non podía ser de outra maneira. Cando lle toca a Ferrol, falamos de igualdade e de ciudadanía. E tiña que ser en Ferrol por moitos motivos, pero eu quero darlle as gracias. E, inda que son as gracias a todos, permitidme que singularice en algunhas personas. A parte do alcalde por acollernos, como sempre, en Mar. Mar, compañeira que é a secretaria de Política Municipal, responsable destes foros itinerantes que van escoitando. Esa palabra tan bonita en política, sabedes que eu sempre digo que cando dicen que para ser político hai que falar moi ben. Non, para ser político hai que escoitar moi ben. E eu creo que unha das claves que estamos facendo, Mar, é escoitar desde a política municipal, escoitar os compañeiros e compañeiras que nos van dando ideas, unhas máis válidas, outras menos válidas, pero que van conformar ese corpo electoral que son co que vamos a ir á calle. En Ferrol estando con Bea, a responsable de políticas sociales do Partido Socialista en Galicia, a responsable no Parlamento e a responsable de que o que se está producindo en Galicia, que é un auténtico desastre na política social, teña voz, teña cara e represente todo un movimento do noso partido nunha defensa das nosas principales sinais de identidade. Acompañados por Silvia, a nosa voceira no Parlamento Galego en igualdade, que días sinalados como estas fechas, pero todo o ano, están aí levantando esa bandeira con outras moitas compañeras e compañeiros, defendendo aquelas cousas nas que creemos e que tamén nos dan un motivo de facer política. E María representa hoxe aquí pois a centos de concelleiras e concelleiros que podrían estar aí sentados falando do mesmo, defendendo o mesmo e aportando as mesmas ideas, pero que temos a suerte de que sea María a quien tamén nos poña, digamos, na boa ruta, na boa senda de todo eso. Igualdade é prácticamente sinónimo da nosa política. Ciudadanía é o mesmo, é moi fácil. Eu casi acababa isto pedindo só un detalle, que os nosos concellos sigan sendo escolas de igualdade e de ciudadanía. Que eses 315 concellos onde estamos gobernando na oposición os convirtamos en escolas para fomentar dous elementos que nos diferencian claramente do resto das formacións políticas. Eu digo con todo o respeto. Eu respeto a política do Partido Popular, dos nacionalistas, sí, pero como non o fan. Porque, para empezar, xa teñen unha visión distinta. Xa é unha visión ou ben o nacionalismo máis localista, máis acotada, ou é o Partido Popular que é unha visión maquillada de algo no que non creen absolutamente. Eu non vos quero roubar tempo, porque sei que o importante é que nos escoitemos un a outro, pero permitideme que cando falamos de ciudadanía e de participación, só quero dicir algo. Eu digo desde a pouca obxectividade que nos caracteriza cando militamos, pero que creo que é absolutamente riguroso. En Galicia estamos asistindo a un recorte dramático de dereitos sociales e ciudadanos. E xa teñen cifras. Non levamos 2 semanas nin 2 meses. Levamos máis de 2 anos. Xa pasamos ese Ecuador, Vicente. Xa, desde o día 1 de marzo, empezou unha conta atrás. Quedan menos días para que volva a haber eleccións e xa podemos ver en realidad que está facendo este goberno a este país. E xa non vale retóricas grandilocuentes, levo Galicia no corazón, o galeguismo e o, como se dicen eles, o bilingüismo cordial. Non. Están destrozando un país. E xa se miden por centos de miles os ciudadanos que viron recortados os seus dereitos ciudadanos e os seus dereitos sociales. E podía facer unha lista interminable desde os 248.000 homes e mulleres que están nas listas de desemprego con un presidente que dice que non sabe nada. Ou 250.000 homes e mulleres que están engrosando as listas de espera, que ven como crecen impunemente e onde o principal é agochalas. Ou 30.000 mulleres e homes que traballando no mar ven como xa quedaron sin seguro de accidentes colectivos. Ou 6 de cada 10 familias que tiñan os libros de texto gratuitos ven como os teñen que pagar. Ou centos de mulleres que tiñan unha pensión, unha pequena pensión para sobrevivir do marisqueo
e ven como lle retiran 540 euros deixando absolutamente a intemperie. E, en definitiva, vemos como dereitos sociales, esa entrada nas sedes dos sindicatos, con funcionarios allanando un dereito de asociación, interrogando un terceiro grado a funcionarios, cousas que a veces non lle damos importancia porque non a teñen, pero que no fondo están construindo un país completamente distinto do que queremos. Eu solamente veño, primeiro, a compartir con vos este rato, pero, sobre todo, a reforzar o voso convencemento. O Partido Socialista cree firmemente en isto. E nós queremos seguir gobernando, dice Vicente. Claro que vamos a seguir gobernando, Vicente. Non nos deixemos impresionar por esa realidade mediática hostil, donde prácticamente, cando o problema principal eran as pensións, se caía o mundo. O arreglamos. Un acordo para as pensións. A reforma laboral separaba o mundo, o arreglamos. A reforma do sistema financiero, o arreglamos, pero son insaciables. O problema agora é se vamos a 110 ou a 120. O problema é se vamos a Vista Alegre ou non vamos. O problema é crearnos un problema. Mentras que o resto da sociedade está a outras cousas. E aí é onde temos que poñer a nosa cabeza. En esa sociedade anónima, discreta, calada, que está esperando que non solucionemos os problemas de verdade, que está esperando que fagamos centro de día, que está esperando que fagamos guardería de 0 a 3 para facer esa conciliación da vida laboral e familiar, que están esperando que aumentemos as becas, a sociedade do coñecemento, a loita contra o fracaso escolar. Eses son os problemas de Galicia, o paro, a sanidade, a educación, a dependencia. E non se vamos a 110 ou a 120. Pero iso non é noticia. Desgraciadamente, os problemas crónicos deixan de ser noticia para os que escriben os periódicos. Pero é a noticia diaria de cada familia e de cada persona. E aí onde está o acerto para ganar unhas eleccións. Cando nós sexamos capaces de poñer na nosa axenda non o que son os titulares dos medios de comunicación, senón os titulares cos que desayuna cada familia, cada home, cada muller, ese día cando ganamos as eleccións. Por iso que claro que llevamos a ganar. Recordade que en Galicia, se traballamos como estamos traballando, non só vamos a revalidar as grandes cidades, senón que xa veredes como nas pequenas cidades, como nas vilas, como nos povos, vamos ter apoio. A receta é moi fácil, e remato. Facer o que estamos facendo aquí, escoitar. Escoitar a xente. Poñer os problemas das persoas diante dos titulares grandilocuentes e que pasan de largo. Como sei que vamos a facer, non vos quero roubar ningún minuto máis. O agradecemento, Vicente, como alcalde, compañeiras, Bea, Mar, a todas as que estades aquí, Silvia, María, a todos vós, é un orgullo ser secretario xeral dun partido que fai cousas como estas. Non é un problema de ser moitos ou poucos, é un problema de estar os que realmente creemos que é posible cambiar un país non desde a autoritas imposta, senón desde o convencimento e desde solucionar os problemas á xente deste país.